Benvidos. O acto de investidura do socialista José Ramón Gómez Besteiro como a presidente da Deputación e a constitución da nova corporación provincial son os asuntos de portada deste espazo informativo co que nos achegamos a vostedes cada semana. O resto de contidos vémolos de seguido no sumario. Con 12 millóns de euros e 500.000 habitantes, o Ar de Lucus consolídase como a festa galega do comezo do verán. Faremos balance da cita romana declarada de interese turístico galego. Os beneficiarios do Pacto Provincial polo Emprego inician en empresas de Lugo as súas prácticas nas profesións con máis futuro da provincia. A Deputación ampliará o programa a 1.200 persoas. Por cuarto ano consecutivo, a matrícula para estudar na Escola de Imaxe e Son será gratuita. Coñeceremos a experiencia de varios exalumnos da EIS que traballan no sector do audiovisual. Camiñaremos con Juan de Muxa polo concello chairego de Castro de Rei, onde visitará o Sagrado Corazón e o Castro de Viladonga. O socialista José Ramón Gómez Besteiro revalidou o seu cargo como presidente da Deputación de Lugo co apoio do Bloque Nacionalista Galego. No acto de investidura, o máximo responsable provincial fixo un chamamento á unidade da provincia e a facer lucensismo. Anunciou que a estabilidade demográfica estará presente en todas as accións de cooperación cos concellos e de creación de emprego que acometa o goberno da provincia. A apertura de residencias e centros de día da Deputación, a creación da empresa provincial de turismo e a cobertura contra incendios do 100% do territorio son algúns dos 10 compromisos asumidos por Gómez Besteiro para os vindeiros 4 anos. O Pazo de San Marcos vestiu as súas mellores galas para acoller o acto de investidura da nova corporación, a novena da etapa democrática, con moitas caras novas, ata 11 con respecto ao anterior. Tras xurar ou prometer os seus cargos, os deputados procederon á votación secreta que deu a presidencia por segundo mandato consecutivo ao socialista José Ramón Gómez Besteiro. Logo de xurar o seu cargo como presidente, Gómez Besteiro recibiu de máis da deputada de máis idade, Regina Polín, o bastón de mando. Moi ben. Xa como presidente provincial pronunciou o seu discurso de investidura ante os novos deputados e o numeroso público, representantes institucionais e familiares que asistiron ao acto. Na súa intervención destacou que a provincia está vivindo un momento histórico e decisivo, logo de que o pobo de Lugo revalidase a confianza en socialistas e nacionalistas. Histórico porque o cambio continúa en Lugo e decisivo porque, desde os primeiros pasos, estamos configurando un cambio que xa non ten volta atrás. O pobo votou porque se manteña o cambio iniciado hai 4 anos e a nosa obriga é seguir impulsando. Un cambio cara adiante, en sintonía co futuro, sin políticas de retrovisor que a nada levan. O primeiro presidente socialista da historia da institución fixo un chamamento á unidade da provincia. Fagamos lucensismo, no sentido de estimularnos e potenciarnos uns aos outros precisamente porque somos diferentes. Lugo non pode permitirse unha sociedade atomizada. Tras lembrar que no anterior mandato se cumpriu todo o programa de goberno, Gómez Besteiro adiantou a mesma autoexixencia o novo decálogo de compromisos. Primeiro compromiso, ratificar como prioridade máxima na acción política da Deputación de Lugo a cooperación e a asistencia aos concellos a través de accións en rede, primando todas aquelas iniciativas que faciliten a creación de emprego e eviten o despoboamento demográfico, especialmente no rural. Neste senso referiuse o despregamento da rede de residencias e centros de día que creará traballos no rural e a captación de novos fondos europeos dirixidos á estabilidade demográfica. As políticas medioambientais estarán vinculadas á comercialización de produtos autóctonos, pero tamén á creación dunha empresa provincial de turismo, donde se promoverá e se fará rendibles os recursos, coordinando os sectores público-privado nun ente único que evite a duplicidade de servizos e racionalice o investimento global. Dar cobertura contra incendios ao 100% da provincia, a creación da autoridade portuaria en Lugo e a apertura ao tráfico comercial do dique norte do porto de San Cibrao, potenciar o campus universitario, consolidar a UNED e conseguir a declaración oficial dos camiños de inverno e do mar son outras das liñas programáticas. Promover a declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade, rendibilizando e impulsando económicamente, sempre baixo criterios de sustentabilidade, unha das áreas máis castigadas polo despoboamento demográfico. Tamén un plan de viabilidade para o edificio do antigo Hospital de San Xosé e instar a Xunta a financiar o seu compromiso de manter novos servizos sociosanitarios no Hospital Psiquiátrico de Castro, manter a sustentabilidade económica da Deputación e completar o proceso de transferencias de estradas ca Xunta e os concellos. Ao remate do acto, os 25 membros da Corporación Provincial fixeron a foto de familia nos xardíns de San Marcos.
O Ar de Lucus deixou na cidade 12 millóns de euros, segundo o balance oficial dos 3 días de festa romana. Durante a fin de semana deronse cita na capital de Augusto unhas 500.000 persoas procedentes de toda Galicia e do resto de España. O sábado, a ocupación hostaleira foi do 100%. Nesta edición, na que se desenvolveron 40 actividades máis que na anterior, o Ar de Lucus cumpría 10 anos e estreaba o distintivo de interese turístico galego. Os romanos e o pobo castrexo conviviron durante 3 días no Lucus Augusti como facían hai 2000 anos atrás. A encargada de acender a chama que simboliza a fundación da urbe foi a alma mater da festa, a exedil Rosana Rielo, como a deusa do fogar. Ante a mirada de miles de persoas, membros de cada bando parecían estar en paz uns cos outros. Arde Roma! Arde Lucus Augusti! Sen embargo, pronto chegaron as desavenencias entre culturas e comenzaron as batallas de lexionarios do Imperio contra membros das tribus celtas. Pero non todo foron enfrentamentos. Preto de 3.000 figurantes das asociacións de recreación histórica que participaron na festa fixeron posible que nenos e maiores coñeceran de preto as profesións dos nosos antepasados, os atuendos da época ou as súas costumes. Ayuda también a que venga mucha gente a conocer la ciudad, a conocer sobre todo la muralla romana, que es lo que más llama la atención, y aparte a conocer un montón de costumbres romanas. La verdad es que con el paso de los años va mejorando, cada vez viene más gente, cada vez hacen más espectáculos, merece la pena, yo se lo recomiendo a todo el mundo. En total houbo 250 actos. Pero os miúdos que chamaron a atención do público foron os centos de escolares que participaron cos seus pais e nais no desfile dos colexios. Venimos do Colexio de Albeiros e este día nos lo pasamos bien. É especial porque nos juntamos todos juntos e podemos jugar a cosas antiguas e cosas que ahora non se juegan normalmente. Unha maravilla, unha maravilla. Estivemos vendo agora o desfile, que é unha preciosidade, algo nunca visto. Entón, quedanos ganas de volver. Outro dos lugares concorridos foi o Macaelum, o tradicional mercado, onde se puideron mercar produtos típicos daquel entón e complementos nos postos de artesanía. Es la primera vez, vengo de Viveiro y me encantó esto, el día es formidable y hay mucho ambiente y se pasa de maravilla. Tamén foi a primeira vez para este grupo de turistas de Rumanía que viñan a visitar a cidade e descubriron os seus orixes en vivo. Me gusta mucho porque yo estoy de los romanos mezclados con Dacia, la historia de mi país. E que cada vez máis o Ar de Lucus atrai a miles de persoas a nosa cidade. Este ano bateu récord de participación e superou todas as expectativas dos organizadores. Segundo datos de Protección Civil, pasaron pola cidade esos días unhas 500.000 persoas. Despois de 3 días de intensa festa, a cidade volveu esta semana pouco a pouco á normalidade, pero cun mellor sabor de boca. Esta 10ª edición do Ar de Lucus deixou na capital 12 millóns de euros, unha cantidade moi rendible tendo en conta a inversión na festa. Frente a eses 250.000 euros, pois calculase que o que quedou na nosa cidade está en torno aos 12,5 millóns de euros. Entonces, poñendo moi pouquiño, Desta cifra, a parte gorda do pastel levou na hostaleiría. 4 ou 5 veces máis. 4 ou 5 veces máis con respecto a un fin de semana normal. Porque polo día, pola noite, era xente continua. Os hotéis da cidade tiveran que poñer o sábado o cartel de cheo supernado incluso as boas expectativas do sector. As enquisas que se van facendo, que xa nos daban unha moi boa previsión para a noite do sábado, podemos confirmar que fíxose un 100% de ocupación nos hotéis da cidade. Un apoio moi importante para a cidade, un apoio moi importante non só para a hostelería, que tamén, que estou segura que se levou o maior porcentaxe, pero tamén para, para as empresas, para as telas, para os fíos, para os aderezos, para as peluquerías, para os calzados. Dado o éxito da convocatoria, o Concello pretende estender o próximo ano a festividade a outras zonas da cidade e pedirá unha maior implicación da hostaleiría, como por exemplo manter a tradición das tapas.